Nos penso que falo polos dous cando digo que nos fai unha ilusión enorme porque conocemos o pregoeiro deste ano. Sí. Vos seguramente que tamén, porque foi partícipe dun montón de proxectos da televisión pública como Mareas Vivas, Padre Casares, Era Visto, Malo Será, Air Galicia... Bueno, permíteme unha puntualización. Cando a televisión de Galicia funcionaba como máis ou menos teria que funcionar, non como agora, que pasou do Venres Negro, que creo que Fede sabe perfectamente desto, a ser todos os días negros. Sí, por desgracia. Fede fai cine, fai teatro, fai monólogos, fai lingua, fai terra, pero sobre todo o que fai é facernos rir e sobre todo facernos sentir ben. É por eso que a min me moitísima ilusión. Sí, Fede, teño que dicirche unha cousa. És como o queixo, porque lle prestas a calquera. En serio, excepto os intolerantes a lactosa, pero é que a xente es que caerlle mal. Bueno, déxate de historias. Recibamos cun forte aplauso. No, espérate, déxame falar un segundo que quero dicirlle unha cousa. A ver. Podo, papá. Vale. Quería dicirche unha cousa, é que para que non saibades, Fede foi o meu primeiro compañeiro na primeira andanza profesional que eu tive nunha serie na televisión de Galicia, que fomos compañeiros de cuartel, ojo, cuidado. E eu, aquí que estou hoxe, que teño un altavoz, quero dicirche e quero darche as grazas diante de todo o mundo, porque aprendín moitísimo de ti. Aprendín que a vida é eso, pasalo ben, rir, pero sobre todo que antes de ser un bo profesional ou para ser un bo profesional hai que primeiro ser boa persoa e ti deso entendes tela, chaval. Así que quero dicirche que que estamos super contentos de que esteas aquí. Porque non todo o mundo vai co corazón así no peito e o comparte da maneira que ti o compartes ca xente. Así que son todos teus. Un gran aplauso para o pregoeiro deste ano, Federico Pérez. Que cabrona, ahora teño que falar, hostia. Como diría Elvis, vivan os Veigas. Un aplauso para eles. Tamén, para vos ten que ser un orgullo ter xente así. Bueno, quedei contento porque o primeiro que lle pedín á organización é, por favor, quero unha ambulancia ao lado. E puxeron unha motobomba do 112, ahora marchou, pero xa hai que apagar algún lume, aínda que, bueno, hoxe non veo o conselleiro de Cultura, isto non lle debe de gustar. Veciñas e veciños de Arzúa, de Brandeso, de Vilantime, Don Bodán, Amella, Burre, Rendal, Figueiroa, Oíns, etc., etc. Amigas e amigos do excelentísimo Concello de Arzúa, Corporación de Hermoestética, representantes públicos, alcalde, amigos do alcalde, inimigos do alcalde, membros da oposición, que uns pican e outros non, visitantes, convidadas a esta singular festa, peregrinos, fodechinchos, espabilados que collen a baixa na empresa pero despois fan choios por aí adiante, sargentos da Guardia Civil, defraudadores de Facenda, enfermeiras, torneiros fresadores, panadeiros da zona, xente que usa a fariña para outra cousa, queixeiras, nostálxicos de Dona Dana, fans de Ana Quiro, lambecús da política, chavalada que entende o que di Bad Bunny, arzuáns que para ir de carallada non vos quedou máis remedio que ir a Melide, membros da policía local, médicos que atenden na privada, xente que arrastrou o cupo las pallas e que mollou a berberechiña, perruqueiras que che deixan como a Donald Trump, emigrantes, inmigrantes, incautos que fan o camiño de Santiago porque o médico dixo que hai que andar, carniceiras, sulfatadoras, carpinteiros que non pegan pau, xente do bloque que milita no PSOE e que lle acaba votando ao PP, sacristáns de Coimbra, vellas que no tempo dos mouros fixeron da Cona unha plaza de touros, 4 que se xuntaron un día e mataron un gato a tiros, potras salvajes, funcionarios do Concello de Arzúa, que saen ás 2 e ás 3 aínda están comendo, chefs con estrella Michelin,
intolerantes á lactosa, intolerantes en xeral, aficionados do Depor que son do Madrid realmente, galegas e galegos que aínda non viron luar, que levanten a man, non hai ningún. Veciñas que berran altri non. A ver, con que salen, que han de salir con algunha, xa verás. Veganos, intolerantes á lactosa, amigas, familiares e demais familias, rogan unha oración. Ai, non, isto non é pa aquí. Amigas e amigos que estades hoxe aquí, benvidas a 51 festa do queixo de Arzúa. Non sabedes, e despois desta presentación aínda máis, non sabedes a ilusión que me fai ser o pregoeiro desta singular e maravillosa festa. Un queixeiro militante como a min. O día que me chamaron dixen eu, Dios, quen lles fallou? Jalloso, Roberto Vilar, Ana Pontón. Pero non, porque mira que non habería xente para dar o pregón, para ser pregoeiras e pregoeiros desta magna festa do queixo máis ilustres e preparados que a min. Por exemplo, o rei emérito. Imaginádolo aquí arriba, eu estou no vendo. En esta fecha tan señalada, me llena de orujo y de garrafón ser el pregonero de la fiesta del quechu. No, majestad, quechu no, queixo, queixo. Ah, lo siento, me he equivocado, no volverá a suceder. Ai, criaturiña. Agora dáselle por denunciar. O de Cantabria, por exemplo, que tamén manda carallo un chourizo denunciando a Revilla. Outro bo pregoeiro podía ser tamén Pedro Sánchez, que está como un queixo e combina con todo, ou combinaba. Tamén podía ser boa pregoeira Yolanda Díaz, que agora ha de ter máis tempo. Ou Donald Trump, Donald Trump pregoeiro do queixo non. Eu vexo máis de pregoeiro da festa do porquiño ao espeto. Bueno, a ver. Feijóo tamén era bo pregoeiro, Bueno, Feijóo non é pregoeiro porque non quere. Pero bueno, chamaronme a min e aquí estou, diante de todas e de todos vós, orgulloso de falar dun produto elaborado con paixón, con traballo e con saber de moitas xeracións. O dito popular di, con pan e viño, faixe o camiño. E eu digo, se lle rimas queixo, chegas primeiro. Nunca fun moito de creer nas casualidades, pero o feito de que este ano se lle dedique a festa do queixo á emigración deume a clave para este pregón. Hai 50 anos, o 7 de marzo de 1976, celebrouse a primeira festa do queixo de Arzúa. O outro día, aínda buceando na hemeroteca, atopei unha noticia da Voz de Galicia, firmada por García Palmeiro, creo que era. Bueno, igual anda por aí, un xornalista popular da zona. E decía na noticia que o presuposto eran 200.000 pesetas. Que non lle pagan a Lidia e Xan xuntos. Celebrouse o 7 de marzo de 1906 a primeira festa do queixo de Arzúa. Aínda estaba quente o defuntiño, Paquito el chocolatero, acordades, non? Hoxe homenaxeamos a todas e a todos os arzuáns que tiveron que emigrar. Nestes tempos nos que aínda hai quen rexeita e criminaliza as persoas que veñen de outros lugares para ter unha vida mellor, o Concello de Arzúa ten a valentía de recoñecer e recordar a todas esas xentes que tiveron que sair. Ramiro Iglesias, Ángeles Regueiro, Ramón Ayer e Ramón Fernández representan hoxe todas esas mulleres e homes que marcharon porque tiñan que marchar. Arzúa está irmandada coa localidade alemana de Niedereschach. Non sei se o dixen ben, pero Niedereschach. Se colles o coche en Niedereschach e conduces cara ao norte durante 5 horas e 3 minutos, según o GPS, chegas a Remscheid, Düsseldorf, Colonia, esa zona toda. O lugar onde eu nacín o 11 de setembro de 1976, exactamente 6 meses despois da celebración da primeira festa do queixo de Arzúa. Vaya,
que o 7 de marzo, o día que se celebraba a primeira festa do queixo de Arzúa, miña nai estaba lle dicindo a meu pai: Federico, ou son gases ou estou embarazada. E bueno, falar de gases en Alemania era atrevido. E non eran gases, no, en setembro nacín eu. Sabedes canto pesei ao nacer? 7 kilos 800 gramos. Que dixo miña nai: podías vir que a comunión feita, cabrón. E pediulles o cordón umbilical ás enfermeiras. E dixeron elas: para guardar de recuerdo? No, para facer chourizos. Miña nai é así. Miña nai, cando vai ao hospital ver alguén, non lle pregunta: que tal estás, Marcelino? No, ela dille: sabes quen está morrendo tamén? É auténtica, como a miña avoa. Miña avoa era a que tiña a taberna ali donde eu son de Mazaricos. Conocedes Mazaricos? Mazaricos, vacas, eólicos e gilipollas. E a min dixeron outro día: e ti non tes nin cornos nin hélices. Pois bueno, ali está a miña avoa que ten a taberna. E tal, ali moita xente non, cando che di: vas a Arzúa, en Mazaricos non hai bo queixo. E dixen: ai non, vai ao supermercado, xa verás. Hai no de Arzúa, hostia. Pero bueno, miña avoa e todas as avoas, non, son as que crearon o sistema galego de navegación. Sabedes que está o sistema mundial de navegación, que é o GPS, Global Position System, pero despois os galegos temos o noso, o GPM, Guíate por min. Eso creou no miña avoa e todas as avoas galegas. Non, é o típico que ves que vas no coche e polo GPS e perdeste porque te perdes, e ves que ven unha vella cun carretillo cheo de coles ou cheo de leña, ou vacío porque a vella o canda é ao cuento, e aínda non baixache a ventanilla do coche e xa está a cabeza da vella dentro. Mire, perdone, para ir pa Don Bodán? É loja que queres ir ti a Don Bodán? Son moito. Pero bueno, o outro día a miña avoa estivo de aniversario, de cumpleanos, e regaleille unha Alexa. Sabedes o que é unha Alexa? Un aparato así pequeno, así negrillo e tal. Esta é a revolución digital e inteligencia artificial. Regaleille así un aparato pequeniño, negro, que ainda me dixo ela: non me traes supositorios que eu estou ben. No, abuela, no, este é un aparato que ti podes preguntar calquera cousa e ela responde, ti pregúntalle o que queira, xa verás, pregúntalle. No, eu non lle pregunto nada, que eu non quero aparato. Pregúntalle, muller, xa verás, a ver. Preguntei eu, a ver, Alexa, cal é a capital de Francia? La capital de Francia é París. E dixo ela: bueno, carallo, eso tamén non sei eu. E dixo: pois, a ver, avoa, pregúntalle o que queiras ti. E dille ela: a ver, Alexa, a canto vai o ceboliño na feira de Padrón? Lo siento, no te he entendido. Ves, non ten nin idea. Pero eu deixeio ali e marchei e bueno. A inteligencia artificial é unha cousa boa, pero bueno, eu para preparar este pregón recurrín aos clásicos. Eu son un clásico e recurrín aos clásicos, non? Pero bueno, son moi tradicional, así que buceei e rebusquei nas Sagradas Escrituras. O marca Maloás. No, a Biblia, joder, a Biblia. Lín a Biblia, e na Biblia xa se fala do queixo en varios momentos. Por exemplo, o primeiro é na creación. Creou Deus o mundo en 7 días. Claro, como era autónomo. O primeiro día creou a terra. En Galicia chamoulle parcelaria. O segundo creou a auga. O terceiro día pareceulle pouca e meteu algo máis, a chuvia. O cuarto día, o xoves, creou os callos, los jueves callos. O venres creou a Adán, a Eva e a Galloso. O sábado creou o queixo de Arzúa e o domingo creou a repetición do luar. Pudo estar quieto. Tamén aparece o noso protagonista de hoxe, o queixo, noutros relatos evangélicos. Estaba Xesús cos seus discípulos e decidiron facer unha cea, a última. Foron a de Ezequiel, a Melide, e iso que dixo San Pedro: maestro, ali non vamos que clavan a Cristo. Pero foron, e comeron pulpo, churrasco e de poste queixo de Arzúa con membrillo. E dixo Judas: o membrillo metio no cu. Pero, cando naceu o queixo?
Conta a lenda que un comerciante árabe, mentres percorría o deserto, gardou o leite nun cacharro feito a partir do estómago dun año. Cando abriu, o leite fermentara por causa do callo do ventre do animal e por mor das altas temperaturas. O que non conta a lenda é que cando o árabe probou aquelo, dixo: bah, como o da Arzúa non é. É que como o da Arzúa non hai nada, amigas e amigos. Tives un queixo francés cheo de buratos e diste iso é todo aire. Ou un queixo manchego, duro, seco, que hai xente que morreu afogada. Pero o queixo de Arzúa desfaise, escorrega, avanza. Eu un día abrín un queixo de Arzúa Ulloa, deixeino da mesa e marchei. Cando volvín estaba o queixo na porta. Dixo, pensei que marcharas cun camembert. No, na antiga Roma almorzábase con queixo. A primeira comida que facían os recén casados, o moretum, era a base de apio, cebola e queixo. Os lexionarios alimentábanse de queixo. Polo visto, os romanos perfeccionaron as técnicas de fabricación do queixo e espalláronas por todo o imperio hasta que chegaron a Arzúa. Hasta que chegaron aquí, bateron cas mulleres da zona que xa levaban anos e anos facendo queixo. De feito, cando os romanos empezaron a botar queixo de Arzúa a Pisa, dixeron: ah, carallo, ahora sí. Ahora sí. Pero o queixo de Arzúa aparece tamén noutros momentos da humanidade. Acabamos de coñecer o que pasou realmente o 23F coa desclasificación dos papéis daquel feito histórico. E aí estivo o queixo tamén. Cando Tejero entra no Congreso, pistola en man, berra unha das frases máis icónicas e recordadas da nosa historia recente. Pero grazas a estes papéis, agora, ao alcance de todo o mundo, sabemos o que dixo Tejero exactamente. Queixo para todo o mundo! En paz descanse. Sempre se van os mellores. Unha amiga contoume que ela coñecía a todas as vendedoras na ruta de queixo de Palas a Burres. Todo mulleres, ollo. Sempre mulleres. Sempre elas, sempre vós. Tamén me contou que unha vendedora de Melide, para saber o punto de curación do queixo de Naviza, poñía fronte a unha bombilla prendida. Se estaba ben curado, sei que se vía a luz a través del como nunha porcelana china das de antes. Canta sabedoría desas mulleres e canto traballo que foi pasando de xeración en xeración. Elas son o garante de que hoxe teñamos o mellor queixo do mundo. Un día entrou na taberna de miña avó a un madrileño, pediulle algo para picar, e dixolle miña avó: queres algo para picar? Ves aquela porta? Pois mira, sales por ali e vas ter un tractor de leño cheo de leña, vas picar nela toda a tarde. Pero non, dixolle: non, mujer, como sois los gallegos de verdad, que como sois? Es que tenéis un acento. E dixo miña avó: tío, oiche este gilipollas. Aparte, o típico turista que chega: que bonita Galicia, que bonita Galicia, la catedral, que bonita, e dille miña avó: é iso que está sen reservar. Alicia tamén come. Como Alicia? Sí, Alicia. Xa lle cambiara de nombre a Alexa, xa se chama Alicia. E dímela: a ver, pregúntalle algo, Federiquiño, pregúntalle o que queiras ao aparato. Non, muller, eu xa sei que funciona. Non, pregúntalle o que queiras. Entón eu dixenlle ao aparato, dixenlle: a ver, Alicia, como teño que facer para ir para Castañeda? E dali a un pouco sale unha voz do aparato que di: é loja que queres ir ti a Castañeda. A tradición pudo ca modernidade. Bueno, como dixo Galloso, vamos ir acabando. A min agora dáseme por cantar, porque dixen eu: se canta Sergio Ramos non vou cantar eu. Así que quero vos agradecer a todas e a todos que viñerades hoxe, que me aturárades, incluso a xente que está tocando nos bombos, que pudo esperar un pouco, pero bueno, é igual, eles fan o seu traballo, claro que sí. Grazas a todas e a todos por vir. Vamos a acabar cunha canción que espero que sexa o himno oficial ou oficioso da Festa do Queixo por moitos anos. Grazas, alcalde, que estás por aí, que ou quedou aí. Grazas a todas e a todos por vir. E quero que cantemos todos Viva o Queixo. Dalle aí, Crimen. Eu vin a
Arzúa. Vin por Don Bodán, parei en Boente e na Castañeda. Ali receille a Ana Quiro e arrastrei o cu polas pallas, pero xa estou aquí. Vamos, agora cantemos todos. Viva o queixo, my friend. O queixo de Arzúa é o mellor. Vamos. Viva o queixo, viva o queixo, viva Arzúa e viva o seu queixo. O mellor. Non me chamou Dios para cantar. Este queixiño non o come Trump, porque darlle de comer margaritas aos porcos é pecado mortal. Aquí comen os do Bloque, os do PSOE e os do PP. Hai que non mestura con pouco de membrillo, pero eu como con viño. Vamos, todos, todas, todes, todos. Viva o queixo, my friend. Vamos. Viva Arzúa é o mellor. Viva o queixo, viva o queixo. Gracias, Arzúa, por ter tanto queixo. Gracias, hasta siempre. Moitas grazas. Viva o queixo, viva o queixo. Por certo, a noite estou aquí con un grupo que se chama Dorian. Vale, gracias. No, é broma, é broma. Federico Pérez sí que é o mellor. Pasa de pa aí, anda. Era propio para cantante se non fora pola voz.